O sorteo de Nadal tamén repartiu sorte en Cambados. Preto das 12 do mediodía saía agraciado o 75.981 co cuarto premio, un número vendido en Cambados a través de 12 series. En total, 120 décimos premiados con 20.000 euros cada un e que deixan na vila 2.400.000 euros. Pois contento. Un ano moi malo, en vendas e en todo, pero polo menos a ver se acaba un pouco ben. O décimo vendeuse completo polo mostrador de billetes, polo que o loteiro cree que os agraciados son de Cambados. Todo por ventanilla, saleu a mitad no Bran e a mitad ahora aquí no último mes. O que aparte que no último mes ten que ser de Cambados e arredores sí ou sí, porque estábamos cerrados perimetralmente, entonces non, a gran maioría está por aquí. Como todos os loteiros que reparten sorte, o que agarda agora é que este premio incentive as vendas da lotaría de Reis. Home, eso espero, porque este ano foi malo, non foi peor. Así como algúns teñen sorte, outros, quizáis, teñen mala sorte. É o caso dun home de Cambados cuxos décimos acabaron na lavadora. Agora non sabe se o seu número é o premiado ou non. Pues nada, que cogí los décimos el día anterior del 0 al 1 y el día siguiente la chica de la limpieza me echó toda la lavadora y ahora no sabemos si es este el 1 que tengo aquí todo deshecho. A pesar da mala fortuna, o home aínda pode recuperar o seu décimo. Y ahora nada, hablé con mi amigo que es el dueño de la administración y me dijo que mañana que dejara todo para que tienen que analizar si es ese uno el 1 o no. A sorte tamén deparou fortuna noutras vilas da nosa contorna. O premio máis madrugador foi 86.986, un quinto premio que deixou agraciados en Caldas e Ponte Caldelas. E o último gran premio en salir, outro quinto premio, volveu repartir sorte no concello de Meis, concretamente en Casa Samuel.